Ola, moi boas, un xoves máis estamos de volta no noso programa especializado no mundo mariño e informar. Comezaremos falándolle da desconvocatoria do paro do cerco despois de chegar a acordo coa Consellería do Mar. Estaremos tamén en Cambados, onde se ven de retomar a campaña da Vieira, e en Porto do Son, onde se ven de presentar o proxecto de remodelación da súa fachada marítima. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Tras 2 semanas de protesta, finalmente a flota do cerco galega decidiu desconvocar o paro despois de chegar a un acordo coa Consellería do Mar. A xuntanza mantida a pasada tarde coa Conselleira do Mar permitiu chegar a un principio de acordo e desbloquear o amarre da flota cerqueira. A solución prevista para a xarda é o reparto liñal da cota outorgada a Galicia por tripulante, unha cota que tentarán incrementar solicitando que se apliquen as sancións por sobrepesca ás embarcacións responsables e non de xeito xeral. O primeiro foi levantar o paro, a huelga, non? Que tiñamos convocado desde fai 15 días, con fecha de hoxe. O segundo foi chegar a un acordo coa Conselleira en que iba a luchar por nós nos dous aspectos importantes, tanto no TAC da xarda como do TAC do Xurelo. E despois o segundo punto é que acordamos que se rascara o máximo posible no tema da xarda para que pasar ese porcentaje que temos do 24,7 e tentar chegar a un 28 ou un 30% a conta de desgravarlle aos vascos pois eses históricos famosos que teñen debido a esas sobrepesca que produciron no ano 2009-2010. Algún galegos tamén está nese montón. E a conta deso, pois, o que facemos é incrementar a nosa cuota, non? Entonces, esa cuota que viría de xarda sería para Galicia, esa xarda sería repartida linealmente entre todos os tripulantes das embarcacións de Galicia. En canto, os xurelos solicitan a elaboración dunha norma de extensión autonómica para xestionar a cota global de 9.000 kilos, na que a flota determinaría o reparto para garantir as capturas durante todo o ano. Despois, con relación ao xurelo, pois as 9.000 toneladas ou así aproximadamente que temos serían gestionadas conxuntamente en toda a comunidade autónoma mediante unha norma de extensión na que os barcos galegos determinarían a cantidad a pescar e a partir de aí intentaríamos que o xurelo durara todo o ano, non? Malia que o acordo é satisfactorio e permitiu desconvocar a folga que mantiña en terra os cerqueiros dende hai máis de 2 semanas, a flota insiste en que non se cumpriu a principal demanda, o reparto xusto entre todas as comunidades do Cantábrico Noroeste, polo que seguirán loitando de cara a futuras campañas. A demanda prioritaria era que todos fóramos iguales, que non houbera nin diferencia ninguna. Con estas demandas que estamos conseguindo o que se piden agora, pois vai haber unha pequena diferencia sempre, pero o que demandamos do sector desde o principio sempre foi reparto lineal por tripulante, que un mariñeiro galego fora igual que un mariñeiro vasco. Vai ser moi difícil, ou casi complicado, pero bueno, se somos capaces de, aínda que non sea chegar ao mismo porcentaje deles, que non haga tanta diferencia como existe agora, se a un mariñeiro galego lle toca 2,2 e a un vasco 2,5, pois para este ano intentaremos salir a traballar que é o noso e pois seguiremos negociando ao largo do ano para igualar máis as cousas, non? Agora confía nas xestións que a Conselleira está a realizar ante a Secretaría Xeral de Pesca dependente do Ministerio de Medio Ambiente para materializar todos estes acordos. A Conselleira comprometeuse e dixo que iba a luchar por facer todo o posible para que esas diferencias que existen que non sean tan importantes. Ela comprométese tamén a falar co Secretario General, con Carlos Domínguez, e facerlle entender que esas diferencias que se fixeron este reparto famoso, pois non poden ser, non?
Espectacular reapertura da campaña da vieira en Cambados, con abundante marisco e de excelente calidade. Aínda que en febreiro están a sair pedidos moi importantes. A planta de evisceración de Vieira en Cambados está traballando estes días a pleno rendemento. O luns retomábase a campaña da vieira e aínda que na primeira xornada se capturou menos do agardado, en torno ás 2 toneladas. Dende o martes os vieireiros están a traer a porto en torno a 3 toneladas. Habíamos hecho una previsión de 3.000 kilos diarios, pues ya el primer día pescaron solo 2.000 y ahora ya vamos a seguir con esa trayectoria. 2.000 kilos diarios mientras la toxina y el tiempo nos lo permita, aunque tenemos unas condiciones meteorológicas no muy favorables, pero ahí están. Polo de agora estanse a cubrir con facilidade os topes de captura fixados en 25 kilos por tripulante, un máximo de 75 kilos por embarcación ao día. A menor extracción do luns debeuse a que, ao ser o primeiro día, os mariñeiros saíron máis tarde tras cumprimentar trámites e que tampouco saíron todos os barcos. Agora traballan en torno á treintena e a previsión é que a campaña se alongue entre 2 ou 3 semanas en función da demanda do mercado e das existencias. Nós temos calculado sobre 3 ou 4 semanas, pero bueno, se se vai vendendo e non nos chega para congelar, pois seguiremos traballando. De momento ainda solo estuvemos traballando a campaña de Navidade máis esta nunha zona, ainda faltan 3 zonas, non debía haber moito problema. As xornadas de extracción organízanse de luns a xoves. Os venres dedicaránse a mover os exemplares dende as zonas máis afastadas da ría cara ao interior, para así facilitar as capturas durante a semana. Polo momento estase a traballar na zona 4, aínda que en función das capturas plantearánse ir cara a outras zonas. Si fai falta o produto, sí, non debía haber problema. Os niveles de toxina son nulos, está toda a ría bastante ben, no que se refiere á vieira, nós temos esperanza de traballar todo o mes, máis ou menos. En Porto de Cambados, a entidade responsable da evisceración están moi satisfeitos coa demanda que está telo marisco malia ser febreiro. A ver, es febrero, no es la campaña de Navidad, pero por ejemplo ayer, que fue nuestro primer día de venta, porque la captura fue el lunes, pero se depuró hasta el martes, salieron 1.000 vieiras al mercado. Para martes y en febrero pues podemos estar satisfechos. Y repartido, Madrid, Santander, Mercado Gallego, estamos contentos. Recoñece Mar Ambroa que estaban temerosos no inicio da campaña ante a posibilidade de entrada da toxina, pero polo momento os exemplares de vieira rebosan calidade e son moi carnosos ou estar a piques de entrar na época de desove. Tenemos el desove que por naturaleza empezaría ya el mes que viene. La amenaza de la toxina de que, bueno, al moverse el agua con el tema de este tiempo pues está favoreciendo a que no entre en la ría. Y entonces vamos despacito, con analíticas diarias, muchos controles y la vieira, lo que sí es cierto es que está con una calidad increíble, bueno, a lo que estamos acostumbrados, pero ya en febrero es mucho mejor. Está bastante máis gorda porque xa se nota nas unidades que fan falta para o kilo. Antes na Navidade pues, xa falta 4 euros, xa non fan falta 4, xa son algo menos, entonces a vieira está bastante máis gorda. Unha vez concluída esta campaña, a vieira volverá a estar en veda ata finais de ano. Portos de Galicia ven de sacar a licitación a mellora do dique de abrigo de Porto do Son, o que supón a primeira fase do proxecto integral de remodelación da súa fachada marítima. Malia que levan anos demandando a construción dunha gasolineira no Porto da Pobra, dende a Confraría de Pescadores non entran na polémica suscitada en torno ao seu emprazamento na zona da Covecha. Entenden que é decisión das autoridades competentes, aínda que, como en calquer outro proxecto, abogan polo consenso de todas as partes implicadas. Nós non somos quen, neste caso, para ubicar nunha zona portuaria onde se deben poñer as cousas, ni moito menos, non. Está claro que nós somos unha parte interesada no que é no servicio, dado que hai moitos anos na Pobra do Caramiñal houve sortidores tanto de diésel como de gasolina, no cal se podían sortir as embarcacións pois, con combustible subvencionado, e eso foi o que nós buscamos e o que demandamos pois, para o que é para a xente do mar, neste caso dos portos que un pouco pois, temos dentro do ámbito territorial, non, que sería a Pobra e Escarabote. Outra cousa que, bueno, sabemos que hai pois un revuelo importante no aspecto de cal sería a mellor ubicación e demais, pero bueno, xa nos eso xa se nos vai das mans no aspecto de que, bueno, eso ten que ser unha decisión tomada, neste caso por as autoridades competentes, que Portos de Galicia, dado que a zona portuaria pois se compete a eles, e bueno, pois buscar pois o equilibrio entre todo, non? Eu gustaríame pois que calquer
obra que se fixase dentro de zonas portuarias ou incluso fora, pois non tuvera estas polémicas, non? A nivel operativo non hai preferencias á hora de elixir un lugar, di o patrón maior, mentres que a nova estación non entorpeza os labores de descarga dos profesionais. Nos, tanto nos ten unha zona como outra, sempre cando pois, eso non entorpeza pois, as labores. Non? O sea, temos zonas de rampas onde se descarga mexillón, onde se realizan pois, descargas de ameixa e demais, e esas zonas pois, teñen que quedar pois, libres para o tránsito e non ocupadas. Non? Outra cousa que volvo a repetir, dentro dunha zona portuaria como esta, o ter os canales limpos de paso e demais, pois, para a zona de Pantaláns e como muchísimo para as zonas de descarga é importante. Por lo tanto, pois, eso creo que o mellor é que os técnicos pois, determinen cales son os mellores lugares e os máis idóneos de aproveitamento. Non? E de Porto do Son ata o Xufre, un porto con moitas carencias, o que obrigou a moitas embarcacións a buscar refuxio noutros portos por mor dos temporais. Os traballadores do mar están a sufrir especialmente o tren de borrascas que azouta Galicia dende hai case 2 meses. Desde que acabaron as navidades, estamos así en terra, aí no Bau, a coller un kilo, nada máis. Hoxe fomos, pero non fomos a nada, mira para aquí, unha mañá de traballo, moito ben. O paso de Estefani viviuse con especial preocupación na illa de Arousa. As previsións falaban de ventos do noroeste que poderían acadar os 100 km por hora. Moitos mariñeiros deixaron o Xufre para protexer as súas embarcacións nos peiraos de Cabodeiro ou de Vilanova. Os que quedaron pasaron a noite co ollo posto nos barcos. Co barco fomos para Vilanova. Estuvemos alá desde o sábado. E viñamos agora, claro, cando pasou o temporal. Estuvemos aquí e tal, controlando por si acaso, pero ao final aguantouse bastante moderado. Afortunadamente esta mañá non había que lamentar destrozos. Teño aí, aí. Hubo xente que levou para aí para a Villeira, máis para o Xufre, pero ao final non foi a cousa para tanto. Os ventos do noroeste son os máis temidos na illa e para os mariñeiros o dique flotante construído por Portos de Galicia no Xufre é insuficiente á hora de protexer as embarcacións. A parte dali de fora xa rompeu unha vez, arreglaron pero está igual. Como ves, todas as plañadas son enriba de outras, isto é un escándalo. Eu creo que o que tiñan que haber feito era poñer un rompeolas, pero desde a punta do campelo, así atravesado, para defender o Pantalán, que é onde están as embarcacións. Aquí anda todo a tombos, aquí non se aguanta. Aquí como non fajan unha escollera por aí, como en todos os sitios, me parece a min que así non vamos a ningún sitio. Aínda que hoxe os temporais deronnos unha tregua, as previsións apuntan a que seguirán as chuvias nas vindeiras xornadas, mantendo o castigo sobre un sector, o do mar, que case non recorda o que é faenar con normalidade. Mentres o proxecto da gasolineira do Porto da Pobra non acaba de arrancar por mor da polémica e da oposición veciñal, en Rianxo as obras avanzan a moi bo ritmo, co que a estación gasolineira podería estar en servizo en abril. Malia que levan anos demandando a construción dunha gasolineira no Porto da Pobra, dende a Confraría de Pescadores non entran na polémica suscitada en torno ao seu emprazamento na zona da Covecha. Entenden que é decisión das autoridades competentes, aínda que, como en calquer outro proxecto, abogan polo consenso de todas as partes implicadas. Nós non somos quen, neste caso, para ubicar nunha zona portuaria onde se deben poñer as cousas, ni moito menos, non? Está claro que nós somos unha parte interesada no que é no servicio, dado que hai moitos anos na Pobra do Caramiñal houve sortidores tanto de diésel como de gasolina no cal se podían surtir as embarcacións pois, con combustible subvencionado e eso foi o que nós buscamos e o que demandamos pois, para o que é para a xente do mar, neste caso dos portos que un pouco pois, temos dentro do ámbito territorial, non que sería a Pobra e Escarabote. Outra cousa que, bueno, sabemos que hai pois un revuelo importante no aspecto de cal sería a mellor ubicación e demais, pero bueno, xa nos eso xa se nos vai das mans no aspecto de que, bueno, eso ten que ser unha decisión tomada, neste caso por as autoridades competentes, que Portos de Galicia, dado que a zona portuaria pois se compete a eles e, bueno, pois buscar pois o equilibrio entre todo, non? Eu gustaríame pois que calquer obra que se fixase dentro de zonas portuarias ou incluso fora, pois non tuvera estas polémicas, non?
A nivel operativo non hai preferencias á hora de elixir un lugar, di o patrón maior, mentres que a nova estación non entorpeza os labores de descarga dos profesionais. Nos, tanto nos ten unha zona como outra, sempre cando eso non entorpeza as labores, non? O sea, temos zonas de rampas onde se descarga mexillón, onde se realizan descargas de ameixa e demais, e esas zonas teñen que quedar libres para o tránsito e non ocupadas, non? Outra cousa que volvo a repetir, dentro dunha zona portuaria como esta, o ter os canales limpos de paso e demais, para a zona de Pantaláns e como muchísimo para as zonas de descarga é importante. Por lo tanto, eso creo que o mellor é que os técnicos determinen cales son os mellores lugares e os máis idóneos de aproveitamento, non? E mentres este proxecto non acaba de arrancar por mor da polémica, as obras da gasolineira do Porto de Rianxo avanzan a bo ritmo, polo que poderían estar rematadas a finais de marzo. Despois de tanto tempo agardando por esta instalación, que sufriu numerosas demoras no proceso de tramitación, o sector pesqueiro congratúlase de poder acceder por fin a combustible subvencionado. A parte máis complicada da obra, consistente na instalación dos tanques subterráneos que dependía das mareas, xa está rematada, así que o resto da infraestrutura que dotará o Porto de Rianxo dun surtidor de combustible para embarcacións poderá estar rematada nun prazo máximo de 2 meses. Van avanzando un pouco lentas, non? Estuvo aquí outro día o presidente de Portos e dixemos que iban un pouco lentas. A ver, o que é o principal é escaparon o que é da baixo da terra, ten os tanques e todo feito, agora eso, o que é a maquinaria, por exemplo, o que é estes contadores, todos xa veñen feitos, serán máis sentados. Ora o vir na obra, o que é a casa, todos que podía ir un pouco máis rápido, tamén o tempo tampouco non axudou moito. Ahora, sabemos que temos empezado, tanto nos ten, así como aguantamos hasta ahora, un mes máis, comes menos, máis conta lle terá ao empresario poñela a traballar porque así xe vai ganando cartos, como se di. A marzo mellor, porque depois habrá uns permisos aínda, sabes? Terá que estar feito, terán que supervisar e todo eso. Eu penso que en marzo ou abril que estará listo. Depois os papeles, sabes o que son os trámites, non? Un por aquí, outro por lá, permiso de aquí, permiso de lá, pois xa tardou demasiado, O proxecto sufriu numerosos retrasos por complicacións administrativas, debidas principalmente ao plan de usos e xestión do porto, que fai necesario solicitar unha serie de permisos especiais para actuar en dominio portuario. Onde se meteu máis a pata, xa cando estaba outro alcalde, foi que o que non se dou conta, moitos alcaldes, o que non se deron conta, que puertos, o que hai en puertos é de puertos. É poñer plan de usos, temos aí nós o plan de usos do Porto de Rianxo, son 800 e pico de folios, que hai que redactar. O que lle vas a dar, eso con leva mal, eso vai moi mal, é moito mellor, consensualo, se a puertos, co ayuntamiento, cousas puntuales, porque agora poñemos esta esplanada, por exemplo, para aparcar coches. Mañán ven unha industria, hai cambiarne, porque eso sale publicado, hai cambiarne uso, é cousa de nunca acabar. Eu penso que a esplanada portuaria, consensuado, é dicir, consensuado co alcalde que se de turno, é dicir, mira, aí queremos facer isto, respetamos os outros e todo eso, sin problema ningún. O que non é normal, que, por exemplo, estes galpóns que están aquí, que os faga puertos e non pasa nada. E venos un particular, licencia de obra, licencia de non sei que, nin autoriza. E queren montar un taller a industria, nin autoriza. Se non ten a licencia municipal, nin autoriza. Pero se non é zona portuaria, pois non. A puerto non se vai a poñer a fazer naves para depois alquilar o que é os usuarios poden coller metros cuadrados, sabes, metros cuadrados de parcela, e o mellor teñe conta collelo en chan e non collelo edificado, porque já agora teñe moito máis os costes. Esa é a diferencia que hai. A pesar dos atrancos, o sector pesqueiro amósase moi satisfeito de ter conquerido por fin esta estación, que lles permitirá repostar combustible subvencionado na marxe norte da ría da Arousa. Achegámoslle agora toda a información relativa aos cursos enmarcados no Grupo de Acción Costeira que está a organizar o Concello de Ribeira. O Concello de Ribeira está a programar unha ampla oferta formativa para o sector hostaleiro. Ademais de mellorar o servizo e a profesionalidade dos traballadores, os cursos enmarcados nos proxectos do Grupo de Acción Costeira teñen por obxectivo promocionar os produtos do mar. Os produtos de o mar, produtos que moitas veces pois aquí están abandonados ou utilízanse pouco, como o polvo, as algas, os mariscos, a través de cursos de cociña e elaboración de tapas.
Ademais dos contidos específicos de cociña e restauración, haberá unha parte complementaria común a todos os cursos, con contidos relativos á decoración, coctelería ou protocolo, entre outros. Estes cursos van a ter contidos tamén complementarios que van a servir tamén para a formación da hostelería, como a coctelería, o protocolo e decoración. Tamén se van a desenrolar no Centro Cultural Lustre Rivas e ali podense dirixir calqueira interesado en poder matricularse, non? Os interesados en participar nalgunha destas accións formativas que se desenvolverán a partir de marzo xa poden solicitar información no Concello de Ribeira. Tempo agora para outras informacións marítimas de carácter máis breve. O importe total das axudas concedidas por mar ás confrarías de Barbanza e Muros Noia ascende a 556.000 euros. Por unha banda, os pósitos de Porto do Son, O Pindo, Muros, Pobra, Cabo de Cruz, Rianxo e Aguiño recibiron subvencións por valor de 395.000 euros para impulsar actuacións encamiñadas á conservación e protección dos recursos mediante operacións de salvagarda das especies ou o seguimento específico de actuacións de ámbito autonómico que requiran dun proxecto colectivo. A outra liña de axudas, dotada con máis de 160.000 euros para as confrarías de Noia, O Pindo, Muros, Pobra, Rianxo, Cabo de Cruz e Aguiño, está destinada a apoiar a xestión de zonas de produción, implantando técnicas de simicultivo ou plans de rexeneración. Inclúese tamén nesta partida a contratación de servizos de vixilancia. Os obxectivos deste programa, impulsado pola Consellería, son mellorar as condicións de vida e de traballo dos profesionais do mar e contribuir á conservación do medio mariño e das súas especies. A Xunta de Galicia segue a apostar pola xeración de actividade e a creación de postos de traballo, coa convocatoria de 6 novos permisos de explotación para marisqueo a pé en Muros. Para poder optar ás licenzas, os solicitantes deben cumprir unha serie de requisitos publicados na web da Consellería do Mar. As solicitudes poderán presentarse nun prazo de 15 días nas oficinas de rexistro da Xunta, nas oficinas de correos ou nos puntos do procedimento administrativo único das administracións públicas. Unha vez rematado o prazo, a Consellería procederá á valoración de todas as solicitudes. Dende a Xunta lembran que os PERMEX convócanse despois de comprobar a súa viabilidade con base aos informes técnicos e tendo en conta a compatibilidade dos recursos e criterios socioeconómicos. 16 establecementos hostaleiros da Vila Noiesa participaron nas xornadas Vai de Tapas, que nesta segunda edición consolidáronse como unha cita obrigada. A iniciativa arrancaba este venres cun show cooking celebrado na Praza de Abastos, no que se procedeu á elaboración das distintas tapas que se puideron degustar ao longo de toda a fin de semana. Dende ensalada de berberechos ata calamares recheos do bivalvo, ou mesmo pizza co produto estrela da ría noiesa como ingrediente principal. As numerosas persoas que se achegaron ata Noia puideron degustar dunha ampla variedade de pinchos por tan só €1,50 cada un. Os participantes na ruta de tapas tiveron ocasión de votar a súa especialidade favorita. O nome do establecemento gañador darase a coñecer previsiblemente mañá. A espera de realizar un balance definitivo a alta participación, avala o éxito desta iniciativa, que pretende dinamizar a hostalería da vila ao tempo que se pon en valor un produto tan importante para a economía noiesa como berberecho. Pois ata aquí o noso programa desta semana. Despedímonos lembrándoles que estaremos de volta, como sempre, o vindeiro xoves, así que non nos fallen. Ata entón.